Esos 5 minutiños de rigor un pouco máis. Boas tardes a todas e a todos. Darvos as gracias por estaros aquí nestes faladoiros que levan todo ano. É un placer acompañarvos. Hoxe mergullándonos na vida na viguesa Sofía Novoa Ortiz, pianista, pedagoga. Quero dar as gracias a Marián, que é a conductora deste espacio. Tamén podedes escoitala nos podcast, xa desde hoxe na web da Diputación, a Carmen, que nos vai contar esa maravillosa vida, moito mellor que a min. Entón, non vou ser eu quen fale de Sofía Novoa. Solo tamén gustaríame compartir con vos que este programa tan estupendo, aquí faltan páxinas, continuará porque ainda quedan moitísimas páxinas que se deben escribir por facer xustiza, porque necesitamos que se coñezan esas referentes femininas, ¿no? Esas mulleres que fixeron da súa vida, da súa trayectoria, tanto pola sociedade e polos demais. Nese novo programa deste ano, encántame, comentaba yo a Marián e a Lucía, a xefe de Servicio de Igualdade, que tamén me gusta moito que vamos a ter un apartado de, como se chama, Marián? Colectivos e anónimas. Anónimas, as anónimas, un pouco así, pero bueno. Mulleres que tamén foron moi importantes para a historia e que deben tamén contar con esas páxinas que temos que escribir xuntas. Pois, quería, eu son Sandra, diputada provincial de Benestar Social e Igualdade, darvos as gracias, tamén mostrar, como sempre, o noso compromiso dende a Diputación, pola continuidade, polo traballo de loitar por esa igualdade efectiva e real, e que aquí nos teredes tendendo portes para todo iso. Moitísimas gracias e deixo vos con Marián e Carmen. Moitas gracias. Boa tarde, grazas por vir, sei que non é fácil. Eu tamén fun víctima da situación das tardes de Nadal en Vigo. Somos poucas, pero temos ganas, entón vamos alá. Xa creo que a estas alturas non fai moita falta presentar o proxecto, xa estamos no último dos faladoiros, o número 12. Bueno, pues a boa noticia de hoxe xa bola de Sandra, e é que non terminamos aquí. A partir de xaneiro temos sorpresas, unha colección que está xa case perfilada e que como novidade efectivamente terá, bueno, pues esa figura que se resume en todas as nosas nais, avoas, tías, ¿no? Solo que hai algunhas en algúns momentos históricos pues que tiveron algún capítulo máis destacado, e así facendo un pouco de spoiler, bueno, eu pensaba entre outras nas leiteiras de Pontevedra, pero Sandra, que de Redondela, falome das madriñas, que é unha figura descoñecida para min, e entón é moi posible que para o ano falemos de madriñas. Vou deixalo aquí e agora vamos xa a seguir con Sofía. Unha pianista viguesa, tamén pedagoga, de familia republicana e socialista, que conviviu coa xeración do 27, na súa época na residencia de señoritas en Madrid, que cando chegou a guerra tivo que exiliarse nos Estados Unidos. Ali alcanzou o éxito que lle fora negado aquí, onde non pudo apenas chegar a desenvolver unha carreira, e ela é a que protagoniza os premios creados pola Deputación de Pontevedra, premios Sofía Novoa, para fomentar a perspectiva de xénero nos traballos de fin de máster e fin de grao na Universidade de Vigo. Eu pouco máis vou decir, porque para falar de Sofía temos hoxe aquí a Carmen Losada. Benvida, Carmen. Grazas por aceptar o noso convite. Vou vos a presentar un poquinho a trayectoria de Carmen, que ao igual que Sofía, pois é pianista e tamén profesora de música, neste momento no Instituto Español Giner de los Ríos en Lisboa, onde, por certo, tamén pasou unha temporada Sofía.
En 2016, Carmen doutorouse pola Universidade de Santiago coa tese Mulleres Pianistas en Vigo, do Salón Aristocrático a Idade de Prata, Sofía Novoa, onde se estuda por primeira vez en Galicia a aparición de mulleres pianistas e o seu encaixe na sociedade burguesa de Vigo, desde Carolina Graña ata Sofía Novoa e América Otero. Sobre este tema publicou tamén artigos, ademais de ter colaborado no libro Liberais, Cultivadas e Activas, Redes Culturais, Lazos de Amizade, e de ter presentado tamén relatorios en diversas ocasións. Conta con dous libros publicados polo Instituto de Estudos Vigueses alrededor desta temática, un é Sofía Novoa Ortiz, pianista, pedagoga e exiliada, e outro é Mujeres Pianistas en Vigo, 1857-1936, presentado pois moi recentemente. Está saídiño do forno. Bueno, Carmen ten preparada unha presentación con unhas fotos moi chulas para mergullarnos no universo familiar, na personalidade, na trayectoria de Sofía Novoa Ortiz e do tempo que lle tocou vivir, non? Que esta é unha parte moi, moi importante. Así que vou dar paso e despois conversaremos e daremos vos paso tamén a quen vos apeteza intervir. Bueno, boas tardes, casi noites. Gracias a todos os que estades a acometer esta labor de recuperación tan necesaria desta parte da vida social, cultural e musical que hasta o momento teña sido ignorada pola investigación, non? A trayectoria destas mulleres non pode entenderse sin coñecer o tempo e o entorno que lles tocou vivir. Pero, da mesma maneira, o estudo da súa actividade axúdanos a comprender ese entorno. En ocasións incluso a explicálo. Sería imposible entender, por exemplo, o éxito, a venta de pianos a finais do século XX, digo, do século XIX, se non fora porque as mulleres, as fillas da clase media tiñan que estudiar piano como unha saída profesional, non? Unha cousa explica as outras, non? Bueno, si podemos por a presentación. Gracias. Esta foto de Sofía, coa que comenzo, está nun álbum que as súas alumnas lle regalaron cando se xubila. A verdade é que descoñecemos o obxecto da súa mirada, pero a min gustame pensar que a persona que fai a foto a sorprende aí coas canas, co moño sempiterno que tiña, e co collar aí de perlas. Non, era un moño. Logo me contas. Observando así con indulxencia e un punto de satisfacción toda a súa trayectoria académica e profesional hasta ese momento, ¿no? E que está a punto de rematar. La reina de Galicia, eso está posto por as súas alumnas, non? Porque ela tiña a ben sempre reivindicar a cultura galega, non? Esta trayectoria comezou cando saiu de Vigo moi nova con 17 anos para cumprir o sono de seu pai, que era ser pianista. Anos despois sería pedagoga por elección propia e finalmente exiliada polas circunstancias históricas. Polo camiño houve outras posibilidades que ás veces quedaron só en proxectos, como a crítica de concertos ou a edición en España dos exercicios de Cortot, pero tamén houve outras que sí levou a cabo, como a súa labor de dinamizadora cultural na residencia de señoritas durante os anos republicanos, nun papel similar ao que os amigo Baligai facía na residencia de estudiantes, non? En toda esta trayectoria hai dúas constantes. En primer lugar, foi sempre capaz de modificar os seus obxectivos profesionais para adaptarse á realidade que lle tocaba vivir. Pero iso sí, sempre tiña un obxectivo claro, que era conseguir en cada momento ser económicamente independente e ter unha actividade profesional interesante e gratificante. Eran as dúas condicións. E a segunda constante é sempre a busca da excelencia, sempre fuxe da mediocridade, non? Así, por exemplo, só se atopa satisfeita coa súa formación pianística cando coñece en París un método de aprendizaxe que engloba todo o feito musical, non que non só se trata de practicar a sinaxe de dedos que lle tiñan ensinado até entón. Pero a súa faceta interpretativa non se limita ao piano, sino que tamén canta, toca a guitarra e unha virtuosa da pandeireta, desde moi nova. Sempre fuxindo da mediocridade. De feito, a súa actividade durante os primeiros anos da etapa americana, que estivo centrada no folclore,
incluía interpretacións de cancións e danzas, con tal éxito que a Colón Española tratou de convencela de que tiña unha saída profesional cantando en un nightclub, facendo cousas en un nightclub. Como pedagoga, o seu labor supón unha visión sumamente moderna do ensino musical en España, e que tiña como obxectivo modificar o tradicional ensino teórico que primaba no noso país e que ela padeceu desde pequena. Así yo contaba a seu pai e lle di que el objetivo es dar el empujón que hace falta para empezar a trabajar como Dios manda. Me contentaría con abrir horizontes y con que alguien continuara luego el camino emprendido. Esta foto está tomada en febreiro de 1936, ahí no museo, na entrada do Museo do Prado. Ese era xa o seu sexto ano que estaba traballando no Instituto Escola, ¿no? Quedaba moi pouco tempo para que se rematara, para que terminara todo. O seu labor tamén como dinamizadora cultural marca uns anos de florecemento musical na residencia de señoritas e é respetada na contorna de institución libre de enseñanza, primeiro en Madrid e máis tarde nos Estados Unidos, onde nada máis chegar se encargará da organización de actividades musicais, como neste caso. Finalmente, cando as circunstancias, aquí fixen algo que non debía, aí, cando as circunstancias obrigan a converterse en profesora de español, porque era o único posible en Estados Unidos, acometerá un labor de difusión da cultura española en Vassar, que é un dos coles máis elitista de Estados Unidos, e o fará xunto a Pilar de Madariaga, que xunto con Camila Enríquez Ureña forman o trío estelar, como decía unha profesora de francés, do departamento de francés, decía que era o trío estelar de las profesoras máis importantes del grupo de hispanohablantes, ¿no? En toda esta trayectoria de Sofía hai tres factores que son importantes e que se entrecruzan. Unha é a evolución económica, social e cultural da cidade, tamén os camiños abertos polas mulleres que lle antecederon no mundo musical local e a súa propia contorna familiar. En relación á cidade, como todos sabemos, no último terzo do século XIX, Vigo non só ten contacto habitual con outros portos europeos, sino que se converte na principal saída cara a América, ¿no? Isto significa un continuo movimento de viaxeiros, non só de viaxeiros que iban a emigrar alá, sino de músicos, de paso, que actúan en cafés e en ocasión sí que se instalan tamén na cidade. Estas achegas musicais aumentan durante a Primeira Guerra Mundial, porque todos aqueles artistas que fosen da guerra cheganse a Vigo como punto de partida para unha nova vida en América. Entre eles moitas mulleres, porque os homes están na guerra, non esquecemos. O sea, morreu casi unha xeración enteira de homes naquel momento. E chegan mulleres instrumentistas que proporcionan actuacións nos cafés. Uns cafés nos que, ademais, comeza a ser habitual tamén a presencia de público femenino. Aí temos o Café Colón, que aparece aí, arriba está a fachada, que está situada onde ahora se encontra, como todos sabemos, a Casa do Libro, ¿no? O edificio foi derruído nos anos 60, como tantas outras cousas naquel tempo, ¿no? Vemos o fondo, aí dentro, no que está na interior, vemos o fondo os que está actuando, que é o Cuarteto Artés. O Cuarteto Artés constaba de María, o piano, Emilia e Ángeles, o violín, e o pai, que dirixía o grupo desde o violonchelo. Están aí na foto, e a dereita, un poquinho a dereita, está no espello tamén o programa dese momento. É un café importante, realmente, ¿no? Pero iso non é só, é só unha parte do que está a suceder en Vigo, porque, do mesmo xeito que no resto de España e de Europa, acelerase a progresiva entrada da muller como profesional do ensino do piano, e aumenta considerablemente o aumento daquelas que completan a súa formación noutras cidades e adquiren unha certa proxección no exterior. É o caso de María Luisa Sanjurjo, que non é irmá de María Antonina Sanjurjo, outra Sanjurjo completamente distinta. Esta era tía de Carmen Krukenberg Sanjurjo, que é amiga da familia Novoa e que colabora na formación tamén de Sofía. Con todo, tamén é certo que cada unha destas trayectorias destas mulleres revelanos as dificultades que atopan para materializar unha carreira pianística, xa sexa por impedimentos familiares ou polos obstáculos para sair do circuito de afeccionados. De feito, o testemunho dos heredeiros de algunhas destas mulleres
revela que xamais lles pagaba un concerto. Lle regalaban bombós, algunha xolla, o que fora, pero non se atopaba decoroso pagarlle por un concerto. Sofía non será a única que renuncia a conseguir gañarse unha vida coa faceta pianística. A súa compañera de estudios, América Otero, aí á esquerda, abandona o piano para dedicarse ao canto, unha actividade moito máis agradecida no aspecto económico. E a pianista coruñesa, Carmen Díez Martín, 10 anos máis xoven que Sofía, e que posteriormente sería catedrática no Real Conservatorio de Madrid, estivo a piques tamén de abandonar a carreira musical porque non conseguía vivir do piano. Pero entre estes factores, o que resulta determinante na trayectoria de Sofía é a súa contorna familiar, fundamentalmente o seu pai, a figura de referencia que naqueles momentos tiña no seu poder a posibilidade de permitir ou prohibir. E o pai non só permite, senón que impulsa as aspiracións de Sofía e será unha influencia determinante na súa formación. Aquí, a educación da muller xa non é unha cuestión a debate. E a formación de Sofía non só se considera en pé de igualdade a dos seus irmáns, homes, senón que se invirte moito máis esforzo e medios económicos que na deles, que, por certo, lonxe de molestarse, sempre estiveron orgullosos dos logros de Sofía, non? A finalidade é, desde o primeiro momento, a de capacitala para gañarse a vida e, por iso, hai tamén especial empeño en que Sofía manteña a súa formación académica xeral, né? E a práctica dos idiomas, que será determinante e moi importante posteriormente, non? É certo que, dado o carácter paterno, a primeira opción profesional que se lle ofrece é a de intérprete profesional, é de intérprete de piano, perdón, e é unha lección casi imposición do pai. Pero tamén é certo que os estudios dos seus outros fillos víronse así mesmo limitados da mesma maneira. E foi únicamente Sofía a que liberouse de esa imposición de que, do que o pai decidiu que os fillos tiñan que estudiar. O sea, ao final, ela en realidad era máis parecida ao pai, eu creo que era a máis parecida ao pai de todos, non? As dúas fotos que aparecen aquí están feitas no mesmo sitio, no Con. A primeira, ao redor do ano 1924, cando Sofía estudiaba en Madrid, e a segunda, probablemente nos anos 50, un dos seus viaxes a Vigo finalizada a Segunda Guerra Mundial, que foi cando pudo subir, non? E deixei para o final desta pequena análisis da trayectoria de Sofía un elemento clave, que son os lazos da familia coa contorna da institución libre de enseñanza, que se dan fundamentalmente a través da familia García Arenal e que son posibles grazas á estreita relación que a cidade mantén con esta institución case desde a súa fundación. Lembremos que xa en 1871 o alcalde Jacobo Domínguez Iglesias propón fundar en Vigo un centro de estudios da institución libre de enseñanza, non? Non ten éxito, pero desde entón está esa relación. Na foto encontramos a Sofía nunha excursión a Illas Cíes, con parte da familia Arenal e algúns invitados á súa casa no Con. Aí sentado co gorro está Pablo García Arenal e ao lado de Sofía está María. E ali o meu pai. Tamén. No, mira. No, os das. Xa. Esta relación institucionista marcará tanto a súa formación como o seu posterior desenvolvemento profesional. En primeiro lugar, permítelle acceder á residencia de señoritas, onde traba amizade con María de Maeztu e coñece a outras mulleres que, do mesmo xeito que ela, teñen inquedanzas artísticas e intelectuais. En segundo lugar, xa en Lisboa, pone en contacto con Alessandro Rei Colasso, quen aconsellará para que redixa a súa formación e o seu proxecto vital encaminhado ante ese momento á interpretación. Ele foi o primeiro que se deu conta de que, efectivamente, Sofía tiña un problema de cara ao público, diante dun escenario. En terceiro lugar, será outro institucionista, o director de orquesta Enrique Fernández Arbós, quen a introduce na École Normale de Paris, onde será alumna de Nadia Boulanger e de Alfred Cortot, mestres de varias xeracións de músicos de todo o mundo. En cuarto lugar, ao finalizar o seu período de formación, será de novo esta institución a que lle propón o seu primeiro emprego como profesora de rítmica no Instituto Escola. E, finalmente, grazas a esta conexión e a través de Cedrico Nís, obtén un posto de profesora de español nos Estados Unidos, conseguindo así a oportunidade de escapar desta situación perigosa que había na súa contorna
e ademais tamén de un futuro que aquí non desexa, non? Está, tiña truncado o seu proxecto vital, non? Pero, ademais de todo isto, xa para rematar, hai dous elementos que fan que a súa trayectoria sexa máis atractiva para o estudio. Por unha parte, a súa vida transcorre ao longo dunha das etapas para min máis interesantes deste proceso evolutivo que se refire á educación das mulleres, non? E a súa profesionalización, o seu papel na esfera pública. Porque Sofía formará parte do grupo de mulleres que nos anos 30 representou un novo paradigma feminino que xurdiu con forza en Europa despois da Primeira Guerra Mundial e que en España culminou durante a Segunda República co arquetipo de muller nova ou muller moderna. A historiadora Anne Marie Schön explica o sentido desta denominación e afirma que este paradigma de muller, a garçon, quere conquistar a súa independencia económica facendo carreira e, continúa, que o seu comportamento masculino pensa e actúa como un home, as calidades virís que exhibe, talento, lógica, o dominio do diñeiro, a conciencia da súa individualidade, só pertenzo a mí mesma, encárnase nun atributo físico simbólico, o pelo curto. Será a garçon. Aquí, a sin sombrero, últimamente, que é o nome que levan, non? O segundo elemento que a converte nun personaxe excepcional e atractivo é o feito de que a súa trayectoria, tanto na etapa formativa como na profesional, presenta unhas características propias que nos conducen á análise da súa relación con importantes centros culturais e musicais tanto en España como en Europa ou en América. Trátase, pois, dunha figura relevante da xeración de mulleres que a principios do século XX reciben formación pianística de alto nivel coa finalidade de conseguir unha saída profesional que lles permita gañarse a vida de maneira decorosa. Foron realmente as primeiras que comenzaron. Isto que é un pouco non o resumen, sino unha análise da vida en xeral e da trayectoria académica e profesional de Sofía. Bueno, eu tiña preparada para Carmen unha pregunta, así que foi a primeira que... Bueno, que me apeteceu facerlle debido ao paralelismo, non? Que encontrei entre as dúas, son pianistas, tamén profesoras de música, tamén compartiron cidade, Lisboa. E entón, a pregunta era, bueno, pues, que encontraches en Sofía que te chamaxe tanto como para investigar sobre a súa vida? Eso foi a oportunidade. É dicir, antes o comentaba coa sobrinha que está aquí. Normalmente, en todas as familias, cando os maiores desaparecen, é moi habitual que se fagan montós de coa papelada e se tire. Porque que facemos con toda esta papelada que levan tantos anos aquí, que facemos todos que se tire? Eles non, eles o conservaron todo. Todo ese arquivo ven de Joaquín, do pai, que anotaba, non só tiña un arquivo, sino que anotaba, tiña con papel calcante, as cartas que enviaba, el facía copias con papel calcante, e puña, ademais, a data en que envía esa carta, e cando recibe unha carta, a data na que recibe esa carta. E a filla continúa tamén. E todo eso o hereda Juan, un dos sobrinhos, que o guarda, ali hasta que aparecín eu. A pesar de que se queima moita cousa cando sí, estalla a guerra, non? Sí, queimouse cando estalla a guerra, sí, pero eu creo que aí o que queimou fundamentalmente foi a correspondencia coa filla no último período, no período republicano. Era iso máis porque comprometido. Porque aí non aparece prácticamente nada. Uh-huh. Entón... É que tamén moitas... Mejor falo castelano. Eu vou na presentar ela e Sofía Novoa tamén, sobrinha. Sobrinha, pero hai unha de la siguiente generación, hija de das pequenas. De Paco Novoa Doce, que se chama Sofía de Segundo. E non será a última, seguro. Me hace gracia lo de las copias, porque mi padre hacía exactamente lo mismo. Y yo tengo las cartas de mi padre, se conservo, porque hacía copias con papel carbón, que lo tuvo que aprender de su padre.
¿Qué quieres? No sé. ¿A qué venía esto? Bueno, falábamos un poco de Carmen nos contaba que realmente la decisión de comenzar a investigar a figura de Sofía fue un poco oportunidad de que se conservase tanto material, a pesar de que hubo moito tamén que desapareceu na estufa, non? Da casa. Na estufa da casa, sí, eso que decía, decía Carmen Krukenberg tamén. Eso, yo se lo recuerdo contar a la tía, yo creo que fueron más que nada cartas políticas. Mi abuelo era un republicano federal de los de Pi y Margall y el presidente de la Asociación Republicana Socialista durante la dictadura de Primo de Rivera. La única foto que hay de Pablo Iglesias, el primer Pablo Iglesias, en Vigo, se salvó. Esa la quemaron. Pero se la habían mandado a unos parientes nuestros en Estados Unidos y ellos la devolvieron y de ahí salió, se recobró. De todos modos, non aparece absolutamente nada de correspondencia de la segunda parte de eso, o sea, ya no lo sé, porque no. El último año ella se fue, tuvo problemas y se fue con sus dos tías, mis tías Raquel y Cristina, a vivir a un piso en Madrid. O sea, el último año estaba viviendo allí. Coyendo Madrid, que gustaríame preguntarte, Carmen, ¿con qué figuras da Xeración do 27 se relacionou Sofía? A pregunta, vamos a ver, efectivamente estivo ali, comenzou no primeiro tramo. La primera vez que estivo allí de alumna era cuando comenzaron a Xeración do 27 de tanteo, ¿no? Comenzaron a publicar. También es cierto que en este momento está muy ampliada Xeración do 27. Decir, hasta este momento eran unos cuantos, pero ahora está en discusión o término, ¿no? Porque están se introduciendo pues, todas las mujeres que estaban en ese momento, más tal. Coñece a todo mundo, o que non se sabe é se a coñecían, se os coñece desde ese momento ou os coñece na segunda vez que está como profesora no Instituto Escola ou despois en Estados Unidos. Quero decir, Marina Romero, por exemplo, é unha constante na súa vida. Esa está, neste momento, considerada na Xeración do 27, é unha constante ao longo de toda a vida. O sea, aguanta ademais ao final o que non aguanta ninguén, ali, a ver si pode ser útil, non? E desde o principio, veranea aquí, ven a pasar veráns a casa ao con, está continuamente. Rosalía, que non recordo agora o nome, que está casado con Alejandro Casona, tamén era unha amiga de toda a vida, de feito, Sofía vai á boda en Santander, á boda dos dous. A familia de García Lorca e de Fernando de los Ríos tamén, non sei se a familia de Fernando de los Ríos só de alí ou de aquí. É que, en realidade, o contacto que comeza a ter Sofía a súa familia con todos, a Xeración do 27, a Institución Libre de Enseñanza, ven por a familia García Arenal, quero decir, por o fillo de Concepción Arenal. O fillo de Concepción Arenal está metido en todo, está en Madrid. E cando vemos o barco aí que está, non está só a familia Arenal, sino que están os invitados, Benéndez Pidal, están todos os invitados que pasan por aquí, que por esa casa, que é unha pena que non este en manos públicas, esa casa de Moaña do Con, pasou toda unha xeración de xente moi importante en España. Toda a xeración de Institución Libre de Enseñanza e de políticos dese momento. Entón, claro, a Sofía se lle abriron todas as portas. Baligai tamén era tanto Rosita Scott como Baligai, eran amigos da familia, es decir, coñecíanse as dúas familias, porque Joaquín dille a Sofía
que lle dé recordos aos seus pais. Non fala de Baligai, senón aos pais de Baligai. Non é tanto con este outro poeta do 27, Alberti. Pois posiblemente, bueno, coincide en facer algún traballo con él para o Instituto Escola, pero ademais por Carmen Krukenberg sei que non eran descoñecidos, porque a Carmen Krukenberg coincide con Alberti en Argentina. Pero non sei hasta que punto. Claro. Non sei desde cando. Aí faltan moitos datos, non? Pero sí que hai, como lle chaman agora, unha colabo, non? Sí, sí. Aí. Sí. E hai unha persoa tamén importante na vida de Sofía e que é outra das protagonistas desta colección e que a temos aquí, que é Olimpia Valencia, a quen non coñece exactamente na residencia, no. Pero a través da residencia, non? Ela non coincidiron porque Olimpia se foi no 25, creo que 26, era xusto cando Sofía se vai a Lisboa e non se coñecen. Pero cando chega, está nun momento preparándose para ir a París, convéncese ao seu pai para irse a París e demais. Entón entérase de que aquí hai outra muller que está na residencia. Entón non a coñece de nada, pero plántase na súa casa. Empezan a falar da residencia, quere noticias da resi. E a partir de aí sí que é unha constante na súa vida tamén, cada vez que ven a Vigo, e máis, é porque recibe as noticias de Vigo, de feito, nun momento en que Olimpia está de viaxe por unha beca da JAE, está en Holanda ou en Suiza, non lembro neste momento, ela dilla nai que non ten noticias, que lle mande un faro, porque non sabe nada de Vigo. Unha viguesa villista. Ademais de Olimpia Valencia, hai outra máis desta colección que tamén tivo unha relación estreita con Sofía, que é Antonina Sanjurjo. Antonina Sanjurjo chega ali cando Sofía está traballando xa no Instituto Escola, no 31, sí. Que está, bueno, pues ten un cargo na residencia de señoritas. Uh-huh. Pero ademais son amigas, se coñecen de toda a vida. Quero decir, as súas familias son coñécense e que tamén é certo, o sea, todos esta relación co Con é que o barco era moi fácil de checar ali. O barco saía de aquí. El vapor. Saía do náutico. Chegaba o Con, que donde, bueno, non sei se, eu creo que sigue aínda chegando ali, o embarcadeiro ali, está no Con. Está no Con, donde está esa... Sí. En mi niña ya iba a Moaña, pero no, teníamos que ir andando hasta pero ahora, con. Bueno, non sei, está ali embarcadeiro. En aquellos tiempos, sí. Sí. Porque además, el muelle do Con é máis grande que el de Moaña. Está ali directamente. Entón, claro, tiña moi fácil. Vamos, e máis, levábanse un piano... alquilaba unha caseta, unha caseta pequeniña e tal, para a Sofía e su piano. Ela estaba aparte, para que non lle molestaran. Cada verán, ¿no? Claro, para que non lle molestaran os irmãos. Bueno, ela tiña ali, tiña o seu remo tamén, para remar e facer músculo, porque o pai estaba convencido de que eso daba forza para o piano. E o piano, ¿no? En donde ali se coñecen. Foi ela... A encargada un pouco de dar as malas noticias no final da vida de Antonina, non? Sí, o sea, María Antonina estaba en Estados Unidos cando foi o golpe, estaba en Estados Unidos e foi ela, non sei se cando foi o golpe estaba aquí, ela como xa tiña o billete para irse, pudo irse, conseguiu ali, xestionou a saída de Sofía de aquí, é dicir, teronlle por Federico Dionís, deronlle un nombramento para ir como lectora a Columbia, entón, bueno, pues estaba así un pouco como investigadora, unha cousa así un pouco vaga, pero era o pasaporte para poder sair de aquí. E María Antonina, ela chega ali, no 37, María Antonina está en New Jersey, o sea,
estaba, bueno, pues ahora dos horas e pico de trayecto, polo menos. Non creo que non se viran moito, porque además María Antonina estaba facendo a tesis, eso leva tempo. E logo María Antonina, en no 39, creo recordar, enferma de tuberculose, e dá a noticia, Sofía, que dá a noticia a familia aquí, que a vai a buscar inmediatamente, a nai e o germá, e a van a buscar e morren por cos meses aquí. E 29 anos tiña. E a outra persoa coa que tivo unha relación moi especial foi María de Maeztu, a directora da residencia, que sí que a apoiou, non? Moito durante toda a súa carreira. Sí, é que con María de Maeztu, tanto ela como o pai tiñan unha moi boa relación. Joaquín, e iso se transmitiu, ou tratou de transmitilo a todos os seus fillos, igual que o papel de calco, tamén era facer amizades. Quero decir, él facía favores, pero de maneira natural. E incluso a nai tiña un dito que era que a mí me encanta. Manos que no dais, que esperáis? Pareceme estupendo. Seguro que non era seu, pero é así. Entón, esa é a tradición familiar. Joaquín traballaba nunha naviera. Vigo, como decíamos antes, era o porto de saída cara a América. Entón, tiña moitas posibilidades de facilitar unha viaxe, quero dicir, non regalar, pero sí facilitar unha viaxe, ou, ademais, darlle un camarote un pouquinho máis amplio do que tiña pagado, por exemplo. Ou deixar unhas flores no camarote cando se iba para lá, uns bombós, ou recibir algunha visita que para María lle resultaba importante, a recibía, a agasallaba aquí, a levaba a casa, enseñaba as cíes, por exemplo, iba, alquilaba un barco e o levaba as cíes para ver, esas cousas. Entón, e ademais, el valoraba o traballo de María, cousa que nese momento era moi importante para unha muller, que un home valorara. Él non ten, pero vamos, ademais, yo di de maneira moi clara, moi clara, o sea, valora o seu traballo, parecelle impresionante o que está a facer, e Sofía tamén, pero él tamén. E ademais non é un home cualquera, quero decir, ten unha talla intelectual interesante, ten, como decíamos antes, unha relación con Pablo Iglesias, con Pedro Galdós, que se cartea de maneira, e que fala de política, e fala de cousas que non é... vamos a vernos a tomar un café, non. Entón, escribe artigos, o sea, ten cousas das que falar. Eso tamén, por eso tamén, aínda que non pertence á élite económica da cidade, sí que se codea coa élite económica da cidade, pero por iso. Porque ten unha talla intelectual que lle permite codearse de igual a igual. E chegando xa á figura do pai, non? Como marca, de que forma marca a Sofía esa figura paterna e, bueno, pues esas aspiracións ou eses plans que el tiña para a súa filla, bueno, nos que a música clásica, en concreto piano, en concreto pues, a idea de convertela, non? Nesa gran concertista. Bueno, pues foi o que alimentou e o que construiu durante toda a súa vida, non? Sí, a Sofía dábase lle ben a música. O sea, eso é básico, claro, porque senón non podía ser. Pero Joaquín tiña un sono moi claro, o sea, que a filla fora se gañara a vida, pero que ademais fora pianista. Ela ademais gostaba moitísimo, gostáballe moitísimo a música. De feito, é un cofundador da Filarmónica de Vigo. É o que escribe, teño a sospeita, de que é o que escribe as críticas musicais dos concertos no Faro de Vigo, que non están firmadas. Porque él lo di en algún momento e tal. Entón, ese para él é un sono. Ademais, ten relación con todos os... cando él está preside nos anos de que él preside a Sociedade Filarmónica, son os anos de ouro da Filarmónica. Son cando veñen aquí todos os intérpretes máis importantes do mundo, nese momento. Él, ademais, os recibe, os invita, os a non sei que, a agasallo, logo ten correspondencia con eles,
dinlle, bueno, é que, porque ademais saben que él non só pode conseguir un contrato aquí en Vigo, sino que está en contacto con Coruña, que se o di él, pois en Coruña tamén lle fai un apaño, que logo está en contacto con Viana da Mota en Lisboa, e que, bueno, consíguese un concertillo ali tamén. Entón, eso dalle unha importancia a él tamén, non? Él quere ese sono para Sofía. E Sofía gusta o piano, pero que ten realmente un pánico escénico. Pánico escénico que eu creo, porque la toca, toca despois cos amigos, divírtense. Claro, eu o que creo é que o que pero é unha aventura meu, o que ten medo é a que a xuzguen. A análise de encima, por riba de un escenario, e ali teñen que xuzgarme. Porque tamén o pai, eu me imagino, porque fulanita está facendo isto. Fíxate, porque en algún momento hai alguna coisa, non? Así, alguna nena prodixio e tal, que non sei que, Sofía, se está hasta aquí. Hasta aquí podemos chegar. Non sei se o seu pai, esa é a miña curiosidade tamén, intenta encauzar tamén o tema da música cos irmáns de Sofía, ou non? Non, que toquen algo, porque toquen algo, eles non iban por aí, non. Pero que toquen algo, supón que teñan, que sexan protagonistas nun momento determinado nunha reunión social. Entendo. Eso é importante. Eso é importante para ter unha serie de habilidades de cara á súa profesión, que pode ser de comerciante. Uh-huh. Pero estás nunha reunión social e ti eres capaz de tocar o piano. Con cual, toda reunión vai ao redor túa. Ti eres o centro. Pero chama a atención que reserve, digamos, ese papel para Sofía. Non sei se Sofía era máis talentosa. Non, pero tamén é certo que nese momento o piano era unha salida, a mellor saída profesional para unha muller. Uh-huh. Maestra ou pianista ou profesora de piano. O que pasa é que ela, eso de profesora de piano, así, sin máis, en Vigo, non. Ela quere outra cousa. Por eso empeza a pensar en a crítica de concertos, que, por certo, eso sí que foi unha pena que non se deran as circunstancias, non? Porque realmente a crítica que fai desde París dos concertos aos que vai para o seu pai, que escribe, son realmente excelentes. Pero naquel momento sí que é difícil que unha muller fora crítica, que escribir a crítica nun periódico, non? Pero sí que realmente son realmente vos. O que sí que é certo é que chega un momento xa estudando en París que, bueno, pues, no que Sofía decide liberarse, non, dos desexos paternos, desa pesada carga, e envía á familia unha carta que eu creo que é moi reveladora, por iso a vou ler un pedaciño nada máis, na que di: "Yo no he nacido con las condiciones necesarias ni física ni artísticamente. La mujer en general no puede resistir el trabajo brutal y la tensión nerviosa que suponen 5 o 6 horas de piano diarias. La prueba es que al lado de tanto gran pianista hombre no se encuentra a casi ninguna mujer. Y cuando uno se encuentra ya no a una gran artista, sino a una artista discreta, como lo es Clara Haskell, se encuentra uno también con que esa artista no tiene ni juventud, ni frescura, ni belleza, ni alegría, porque todo eso lo dejó en las horas y horas que dedicó al piano". Bueno, nos preparando este faladoiro coincidimos. A Sofía isto tamén lle gustaría, estas gaitas aquí de fondo. Sí, a tocaba. Sí, que lle gustaba. Tocaba a gaita tamén. Sí. Pues comentábamos que, bueno, que estes argumentos que ela lle dá a seu pai, no, a familia, para un poquinho xa empezar a abandonar esa carreira de concertista, pues non nos encaixa moito coa personalidade de Sofía, non? Non encaixa, eu creo que se fai a víctima directamente. De todos modos, o que sí é certo é que eu entendo, porque eu tamén tive que tomar esa decisión, aunque non era o mellor tan boa como ela. Quero decir que ser pianista son horas de estudio. Claro. Para eso son horas, pero como gimnasia de dedos, é que é así. O sea, unha cousa é expresar, pero tamén tens que
que dedicar, tens que dedicarle a elo moito tempo. E Sofía tiña outros intereses tamén. Entón, non era só estar todas as horas, prefería escoitar, prefería analizar, prefería facer outras cousas. E iso levaballe moito tempo, non estaba pola labor. Claramente. Bueno, ela escribe isto e nun momento tamén deixa claro, clarísimo que, bueno, pues que xa non está disposta a seguir traballando no que non quere e o que non lle gusta, como estabas dicindo, para satisfacer o seu pai, e relata-o así desta forma tan clara, e di: cuando el tocar delante de gente no es un placer, sino una tortura. Si yo tengo que perder mi salud física y moral luchando por una cosa que, si bien haría la felicidad de papá, jamás haría la mía, ¿creéis que vale la pena perder todo eso por la vanidad que supondría el ponerme a tocar en un teatro y que a uno le aplaudan? Bueno, pois xa está, non? Aquí solta lastre xa definitivamente. E que camiño toma a partir de aí? Pois toma a pedagogía primeiro, porque intenta, como decía antes, tiña varios camiños abertos intentando, que era crítica de concertos e outras cousas, pero surxelle a posibilidade de dar clase no Instituto Escuela. Eso era, había que facelo. E introduce, como decíamos, como comentábamos antes, a rítmica del cross, que era outra maneira de iniciar os alumnos, os rapaces, na música, ¿no? Non é o estudio do solfexo, sino que é facer ritmos, facer movimento, outras cousas. Ela o introduce, en Barcelona hai outro home tamén que introduce, pero fíxate se é unha innovación que nos anos 80, a primeira xeración, digamos, de alumnos de pedagogía musical, que era miña, en Madrid, que era a primeira, descubríamos rítmica del cross como unha novedade. Nos anos 80. O sea que ese legado perdeuse. Completamente. Vai aí un gap. Completamente. No Conservatorio de Madrid, a rítmica del cross era unha novedade. Mira, bueno, pois hai moitas cousas perdidas que estamos recuperando, como estas mulleres e as páxinas que teñen xa que ocupar. Bueno, parte desa perda ten un pouco que ver co estallido da Guerra Civil e co exilio forzoso de moitas delas, e Sofía pois tamén é outra. Pero antes de conseguir sair para Estados Unidos, ela pasa aquí un ano terrible, non? Ela pasou un ano terrible e a súa familia, eu creo que máis. Porque era difícil aguantala. Moi difícil. O sea, o mal humor, xente, que era, foi tan tremenda a convivencia que o pai non acompañou ao barco para despedila. Durante os primeiros anos escribía a súa nai. A súa nai escribía. Él, de vez en cuando, facía alguna pequena glosa, non? Decía, ta, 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 con letra súa, e aquí estamos no sé qué, punto. Pero quen escribía era nai. O sea, debeu ser terrible, terrible. Ela, tendo en conta que tiña ese carácter, dos que ela tamén fala, fai referencia aos enfrentamentos co seu pai cando estaba aquí, que debían, vamos, ser tremendos. Ela intenta controlarse, pero durante ese ano... Que, claro, ela estaba no con, de vacacións, preparando a viaxe a Francia para reencontrarse con súa adorada Nadia Boulanger, con unha beca da Jae tamén. Estaba feliz, hai unha foto aí que non puxen, estaban felices, había casi toda a familia, están todos felices na foto, e aos poucos días chega o golpe e empeza a ver, sacas, se non diarias casi, fusilamentos, encarcelamentos de amigos e persoases moi cercanos,
Y que, bueno, efectivamente se ha perdido toda posibilidad de continuar con el proyecto de vida que tenía, ¿no? Bueno, pues cerca de su casa también, o sea, o ambiente era pues de que a sociedade estaba se xa acostumbrando un pouco a nova situación do que estaba a mandar. Había actos de homenaxe aos golpistas pues moi cerca da súa casa. Supoño que estarían escoitando todo o rato eso, ¿no? Pero os pais tamén, e os irmáns tamén, e a ela non había quen aguantara. Cando se abre a fronteira con Portugal, entón ela, coas súas amizades que tiña en Portugal, consegue enviarlle unha carta a Nadia Boulanger. Porque, claro, é posible que eles temeran que Nadia enviara unha carta dicindo que é o que os pasa aí, que tal, que tal. Eles temeran recibir eso coa censura que había. Atenxo por aquí, que creo que moi, bueno, pues moi, moi determinante do que ela estaba a recibir. Bueno, non sei se a teño ou non a teño, logo a busco en todo caso. Eu creo que a tiña posto. Ah, sí. Bien. Solo una, está a traducción, porque estaba, la escribió en francés. Solo unas palabras para darle señales de vida, pero non sei se mi pobre cabeza podrá escribir en un francés aceptable. Estamos bien, nada más. El resto, usted que ha pasado por una guerra, la Primera Guerra Mundial, lo entenderá fácilmente. La nuestra es más dura, en nuestra casa, en nuestro país y con hermanos. Sufrimos todo lo que un ser humano puede sufrir y a pesar de todo estamos felices, puesto que aún no hemos perdido a ninguno de los nuestros, entre admiraciones. Si tiene cartas para mí, rómpalas, por favor. Me permití dar su dirección el verano pasado cuando pensaba ir a Francia, pero ahora ya carecen de interés. No me las envíe, por favor. Una palabra, señorita, se lo suplico. No le escribí antes porque la frontera estaba cerrada y la correspondencia no podía pasar. Hasta pronto. Rece por nosotros y por mi pobre país. Con afecto, Sofía Novoa. Esa era o ánimo que tiña nese momento. Sí, pongo un poquinho a carne de galiña, ¿no? Sí, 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 sí. E unha vez que las hai, como vive o exilio? Consigue adaptarse ben? Estupendamente. Feliz. Estupendamente. E liberada. Sí, tuvo que luchar, claro. Pero estaba acostumbrada a luchar. Estaba acostumbrada, sí, tuvo que luchar. O sea, empezou, bueno, pues con cousas pequeniñas, facendo eso, actuacións para a Casa de las Españas, dando clase nun colexio... Dalton School, exactamente, que odiaba, más elitistas del mundo. De la ciudad de Nueva York. Y odiaba porque decía que era perder el tiempo con niñas que no quieren saber español y que lo destrozan. Pero consigue, con apoyo, tengo apoyo da familia da Institución Libre de Enseñanza. En un ambiente que ela aprecia, porque pode falar con eles. Ten xente coa que falar de igual a igual. Eso para ela é moito. E ten as súas amigas, ten a moitas máis que aparecen por ali. Pero ten a Marina, claro, pero ten a Marina. A que estaba con Victoria Ken, que non lembro agora como se chamou, unha americana, unha millonaria americana que lles deixa a casa na playa e tal. Non lembro neste momento. Porque quero dicir que os García Lorca llegaron, sí, a Estados Unidos 3 ou 4 años despois de que ella. Estaba Fernando de los Ríos. Moita xente que... Fernando de los Ríos. Que estaba... Carmen de Zulueta, coa que encontré por casualidade en Madrid un día por aí raro. Decíame que Sofía era unha constante na casa de García Lorca. Logo me confirmou Laura García Lorca, que pasaba as navidades con eles, que pasaba todo con eles. Hasta despois da Segunda Guerra Mundial non veu aquí, xa nai tibera morto, eso sí que o levo mal, ela, que morrera, que non pudiera estar con ela. Claro, cando chegou aquí, todo era distinto.
o sea, o seu pai conseguirá pasar desapercibido co apoio do Sanjurjo, da familia Sanjurjo. Date conta que María Antonina era la Sanjurjo roja, o sea, era única, todos os demais eran de dereitas. Entón, esa familia, que eran moi, moi amigos, pois foron os que axudaron a pasar desapercibido, ¿no? Pasaron o pai, porque o seu irmão sí que estivo na cárcel, estivo na cárcel e ademais recibiu unha carta, non sei se ao final foi a Madrid porque estaba enfermo, fatal, recibiu unha carta conminándolo a que se fora a Madrid a presentarse ante o tribunal, estaba home, non sei ao final o que pasou e o que pasou, pero Joaquín non tivo nada, o sea, pasou completamente tal. E logo, para os sobrinhos, claro, era ya la tía americana. A tía Sofía de América. Claro. E nos Estados Unidos, bueno, aparte do contacto con todos os outros exiliados españoles, ali tamén tivo contacto con, bueno, pues con grandes persoeiros de da cultura estadounidense. Incluso alumnas, ¿no? Que sí, chegaron a ser bueno, célebres. Sí, bueno, da cultura da política, sí. Foi profesora de Jacqueline Kennedy. Antes de Jane Fonda. De antes, Jane Fonda, después, no sabía. Jane Fonda, mucho, porque Jacqueline Kennedy no terminó en Vassar. Terminó en Vassar, luego foi en a Sorbona también, luego a hacer. No, eso fue a París. Su el posterior, ago, sí. Pero terminó en Washington University. Pero Jane Fonda estaba, porque lo que era... mi tía, como estaba soltera, estaba encargada de uno de los dorms, lo que se llama dormitorios, ahí el suyo, vamos, yo he visitado bastante. Sí, porque vivía ahí. Precioso. Pero si vivía ahí, y era como tenía un apartamento estupendo, o sea, ¿no? Pero era como la directora del dormitorio, de lo que aquí llamaríamos residencia. Y dice que Jane Fonda sí que era. Sí, que ten pinta. Y muchas más. Pero ella también había sido, o sea que ya... Pero hay una cosa, cuando yo visité Vassar College, de casualidad, porque mi hija estaba en un campeonato de natación en Upolz, que está al otro lado del río Hudson, y digo yo, pues vámonos a Vassar College. Y era un domingo de verano. Estaba todo cerrado. Alguien me dijo, pues, de su, yo le conté la historia a alguien que encontré, y me dijo, pues, de las pocas personas que quedan de su época es fulanita, que me he olvidado del nombre, que era profesora de matemáticas. La voy a llamar. La llama y nos invita a su casa. Y nos vamos cada mes. Recuerdo que estaba con unos shorts de verano, o sea, unas pintas y se acordaba perfectamente, la había visitado en España, debía tener 86, 87 años, mi sobrina Olaya, que también entrevistó a Carmen Zulueta, que hizo vídeos porque tenía un proyecto de hacer un documental. Sí, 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 que yo la estoy animando, pero no acaba de arrancar. La entrevistó a pero ella. Tiene unos vídeos muy interesantes. Y lo que le hicieron uno de los dormitorios, que digo, las residencias, que es un edificio precioso de piedra, porque el campus de Vassar College es maravilloso. Es casi como un jardín botánico, mucho más grande que las otras Seven Sisters, como Smith o Barnard o Brimor College. Sus amigos allí pusieron, me dijeron, ve a ver esto, una placa en el suelo que pone en recuerdo de Sofía Novoa, el árbol de sus sueños. Está debajo de un olmo pendulante, que es una preciosidad. No saben si saben lo que es un olmo pendulante, enorme, más alto que... Y esta residencia tiene como unos 4 o 5 pisos, era alta. Son los que
crecen muchísimo, pero luego están como vacíos por debajo. Y justo ahí, pues ella lo veía desde su ventana, donde fuera, y le dedicaron de eso hecho, en español. De hecho, en el álbum aparece el árbol de Sofía. Sí. Lo pone, hace una foto y se aparece. Todas date cuenta que perdón por lo del micro, porque lo estoy tapando todo el rato. Me acabo de dar cuenta ahora. He perdido. No sé por dónde iba. Pero, bueno, en algún momento recuperas. Ah, sí, que ese coles, o Basar, sí. Un coles que era o primeiro donde as mulleres iban a aprender non como adorno. Exacto. Sino como algo para utilizar na súa vida. Capacitarse. Hai un libro que é La caza del viento, creo que é La caza del viento, algo por el estilo, que está escrito sobre mulleres que saen de eso, de Basar, que saen que están nos anos 20, antes de que chegara Sofía, que están educadas, que están educadas para traballar, pero que claro, que saen a vida real, e a vida real non está preparada para elas. O que lles pida a vida real é que se sigan casando, que teñan fillos, que sigan a casa e demais. ¿No? É un libro, a verdad, moi, moi, moi interesante. ¿No? Sofía, cando por fin decide volver, que non é ata, bueno, hasta retirarse, volve non a Galicia, volve a Madrid. A Galicia viña de vacacións, non? Claro, pero, de vacacións, pero é normal. A casa dos padres la mantuvo, al final la compró. Sí, pero ela vivía en Madrid. Quero decir, o seu ambiente seguía ali. Todos os españois que traballaran ali viñeron para Madrid. Non estaba Marina, estaba Laura García Lorca, estaban todos. Volvo a decir que para ela o ambiente de Vigo era un pouco... Recuerdos buenos de Vigo no tenía muchos. Non. Entón, o ambiente non encontraba con quen falar moito. Sí. Pero todos os veranos se plantaba, sí, aquí en junio e se quedaba. No, en el año 60 le tocó un año sabático e se lo pasó todo en Luis Taboada. Además, fue moi curioso porque mi hermano Paco tuvo hepatitis A, y entonces en aquel momento te tenías que aislar. Sí. Y nosotros vivíamos en el primero, los Borrás en el segundo, ella en el tercero. Y entonces mandaron a mi hermano Paco a vivir con ella para que no estuviera, por supuesto, con sus utensilios, solo para él, todo eso, para aislarlo de todos los demás. Que éramos 5 más, sí, los padres más. Y se pasó 3 meses, y entonces se pasó todo el invierno. Bueno, me imagino que había ido. Es que yo creo que sí, ya había comprado el piso de Madrid. Ya había, sí. Estoy hablando del año 60-61. Sí. Pero yo lo recuerdo perfectamente. Y de subir a su casa, cuando ella estaba en Madrid, yo empecé a estudiar filosofía y letras el año 70 en Santiago. Los libros que cuando tuve que hacer literatura española con Moreno Báez, que eran los libros que estaban en un sistema ridículo de enseñar, porque teníamos que estudiar literatura española, un trimestre era el libro de Moreno Báez, el otro trimestre era Quijote y el otro trimestre todo lo demás, hasta García Lorca, o sea... Pues el Quijote que con el que estudié yo fue el que usaba y el Basar. Y para mí fue interesantísimo. Si lo veo ahora, tenía las pastas azules, porque tenía los comentarios de ella para enseñárselo a sus alumnas. Y que, o sea, que yo también aprendí muchísimo más leyéndolo así que con Moreno Báez. Pues tenemos hoy aquí una informante de excepción. Ademais ten o mesmo nome.
De, que exactamente. Sofía Novoa. Outra Sofía Novoa. Por a miña parte ata aquí, non sei se, además de Sofía, hai alguén que queira intervir ou preguntar alguna cousa. E non sei se Carmen nos quere contar algo que se poda ter quedado por aí. Non, eu creo que non, que xa está tinteiro. Sí. Yo quiero añadir un comentario. Sí, por favor. Estoy totalmente de acuerdo con Carmen en que mi abuelo Joaquín Novoa Barros, al que yo admiro por muchas razones, era por otro lado el dominante. Sí, era, era el carácter. Una cosa que a mí me sorprende muchísimo, por ejemplo, la correspondencia que se conserva en la residencia de estudiantes, el que escribe sobre su hija es él. Sofía Ortiz García para mí es la gran desconocida. Sí, completamente. Pero completamente. Las cartas de su noviazgo se conservan. Ah, pues eso, esas cosas son muy interesantes. Bueno, esas cosas, perdona, ¿quién conserva esas cartas? Yo, pues yo se las pedí a mi tío Paco. Unos años, en los años 80. Sí, pero tu tío Paco lo tenía, o sea, que lo tiene Juan. Bueno, es, y después, y bueno, y mi tío Paco, que era bastante el menos... Me dijo, es que esto me parece, son cosas íntimas. Íntimas, sí, me lo puedo imaginar. Y, pero yo recuerdo que mi madre subía y las leía y se enteraba y ella me contaba. Pues ay, ellos tuvieron un noviazgo de 10 años porque a mi abuelo lo habían excomulgado por haber escrito una historia sobre una monja a la que tenían retenida en el convento del Arenal, o que quería salirse. No, es que eso fue una historia. Sí. Y él escribió una historia en una publicación que se llamaba La Lucha, y entonces los comulgaron y no se podían casar. Y estuvieron de novios 10 años. Y él tuvo que ir a Roma. Y entonces por eso existe. Y mi madre me cuenta que ella se lo leía, pues, porque es que subíamos cuando ella estaba en, y después cuando estaba en Madrid, yo los usaba el tercero como refugio. Y que, por ejemplo, las cartas describiendo la vuelta de los soldados de la guerra de Cuba son impresionantes. Claro. Interesantísimas. A mí me encantaría leerlo. Pues, o sea, que no las has conseguido localizar. Ni Juan ni Paco. Alguien me dijo que después de hacer yo este comentario, el tío Paco las quemó. No vaya a ser que alguien las lea, que son muy íntimas, me lo creo. Pero, por otro lado, ¿dónde las iba a quemar? Que ya no había sitio donde quemar cosas. ¿Sabes? Bueno, hombre, será por eso, en el monte. Paco, yo no lo conocí, evidentemente, pero me lo creo. Lo que me estás contando me lo creo que las haya quemado. Porque yo se las pedí, y más que nada por eso. Precisamente por eso. Me lo creo perfectamente. Y repito, mi tía Sofía adoraba a su madre. Para ella fue un golpe durísimo. Sí. Porque siempre había estado mala, vamos, los últimos 10 años había tenido un cáncer de mama, al final fue el riñón. Y ella, plena guerra, Segunda Guerra Mundial, no pudo venir. Y también quiero decir que hace poco, a lo mejor tú no lo conoces, apareció una carta a través de una de mis sobrinas, escrita por mi abuelo a una, además en francés, a la condesa o a la marquesa de... Se llama el marino, por Dios. ¿Del marino? Sí, el de la Alameda, el Méndez Núñez. Méndez Núñez. Porque parece ser de los años finales de los 40 o principios de los 50, brutal, criticando a la tía Sofía por dedicarse
a la pedagogía. Oye, eso no lo conocía. Bueno, esta pues historia ainda lle faltan páginas. ¿Quién la tiene? Por escribir. Bueno. Mira, a mí me la mandaron por correo. Vale. Sino el grupo ese de WhatsApp que tenéis ahora es muy activo. Sí, por eso. No sé, vale, vale, no sé vale. Que no tiene ahora, pero es una cosa que tiene. Vale, vale, pero vale. Es brutal, o sea, que hasta entonces... Sí, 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 o sea, sí. No se había hecho la idea. No, no, o no sea, se hizo la idea de que alguien le llevara la contraria, porque fue la única que le llevó la contraria. Pero porque yo creo que eso, que tenía ese mismo gen, bueno, ese mismo gen carácter. El primero que estuvo en la residencia de estudiantes fue mi padre. Sí, ya ve. Con 15 años. Sí. Mi abuelo, además de republicano federal, era anticlerical. Y todos los hijos estudiaron en casa. Porque no se fiaba ni de los colegios públicos. Era voltariano. Y entonces tenían que ir a Pontevedra a examinarse todos los años. Y como durante la Primera Guerra Mundial, mi abuelo, que trabajaba a comisión, ganaba bastante dinero, se pudo permitir mandar a mi padre sí. a estudiar a Suiza. Sí, pero tenía que terminar el bachillerato. Y lo terminó en la residencia de estudiantes. El año en el que estaban Buñuel, Dalí y García Lorca. Que era un bastante mayor. Él tenía 15 años, pero sí, ahí tenemos claro. una foto en la que... Hay dos niños de pantalón corto, uno de ellos mi padre, y el otro, pues otro, en la misma historia. Y aparece Buñuel. Uh-huh. Y después, al año siguiente, se fue y se pasó sí. Dos años en Suiza y dos años en Francia, estudiando uh-huh. económicas, que no existían. Sí. Y aquí se hizo después profesor. Eso era porque... Mi abuelo había hecho mucho dinero durante la Primera Guerra Mundial porque trabajaba a comisión. Con los otros dos hermanos sí, ya no, fue posible. No lo pudo permitir, pero fueron tanto Paco, no, se hicieron ayudantes de obras públicas. Sí, sí, pero fueron también a la residencia. Y el tío Paco también estuvo en la residencia sí. de estudiantes. Bueno, pronostico unha edición ampliada sí, parece que sí. do libro de Carmen. Yo diría que sí. Creo que sí, que hay ahí material. Decir que yo escribía porque la pieza final no se fue a Columbia University, se fue a Barnard College. Sí, que primero. Que es parte de... Y ahí organizó un curso, un grupo de folclore, pero sobre todo folclore gallego. Sí. Y a mí me mandaron muchísima información, que también está en mis cajas, porque les había hecho una imitación del traje gallego que te pones de risa, y fue cuando grabó los Las discos, canciones, que los grabó sí. en Colombia. Sí. Lo que explica la existencia de estos colleges para mujeres es que lo que se llama the Ivy League, los grandes, los primeros, Harvard, Yale, Cornell, la Universidad de Pensilvania, eran solo para hombres. Mientras en España las mujeres no iban a la universidad porque no se les pasaba la cabeza, pero no había una ley diciendo sí, de hecho, que iban... eran universidades privadas que solo admitían hombres. Y a los 11, que son parte de esa élite, se les llama the Ivy League, la Liga de la Hierba. En contrapartida, surgieron las siete hermanas, the Seven Sisters. Vassar es el único que no está asociado con un college del Ivy League. No, Brimore, al que fui yo, tampoco. Brimore era cuáquero, pero Brimore estaba asociado con Haverford College, que no es Ivy League, que también era en mis tiempos, cuando estuve yo, era todavía de hombre. Todas esas universidades hasta mediados de los años
70, finales de los 70, fueron solo para hombres, incluyendo Princeton, que también es Ivy League. No, bueno, me pongo a pensar, el de las Seven Sisters, sí que me acuerdo, Smith es uno de ellos. Y entonces, pero colaboraba. Sí. Y entonces, la que después fue a Barnard fue mi hija. Y ya se habían asociado más estrechamente. O sea, mi hija se graduó por Barnard College, pero después también tuvo una graduación en Columbia University. O que sí que veo que Sofía dejó también ahí pegada a la familia. Hay una, dejó una estela, ¿no? Sí, sí. Para sí, otras sí. Mujeres de la familia. Pues de ir a las Seven Sisters, uh-huh. En mi familia hay cuatro. La primera la tía Toni, que fue pues, mi. Ella, Barnard y Vassar. Yo, Bryn Mawr. Y luego mi hija, que ya es nacida, pero es española, un pasaporte español, aunque de padre estadounidense, también fue a Barnard. Vas bueno. A tener que guardar todas esas cosas para cuando yo vuelva de Lisboa, pero, ¿eh? Creo que sí. Me mandaron una serie de fotos. Vale, vale, eso de, ya me pondré. Me vas a tener que incluir en ese WhatsApp familiar. Es que no están tan interesados, ¿me entiendes? Pero yo esto lo hice incluso antes de que mi hija fuese a Barnard. Por ejemplo, a mi hija la admitieron en Columbia y en Barnard y decidió ir a Barnard. Ya. Lo que pasa es que tienen intercambio. Tú puedes ir a clases en cualquiera de ellas, igual que me pasaba a mí en Bryn Mawr, que podía ir a los colegios cuáqueros de la zona, a Haverford, que era solo de chicos, de aquella, y estaba a la vuelta de la esquina, y a Swarthmore, que estaba al otro lado del río. Bueno, sí, perdón, nada, O sea, que quiero decirte que de todas, de las siete hermanas, somos cuatro las que hemos ido a... Bueno, y si cuentas a Manola Escamilla, ella estuvo en Wellesley, que es otra de las siete hermanas. Mm. Pues yo creo que nada, que tenés bastante que conversar. Vamos, directamente el WhatsApp, sí, o WhatsApp sí. Familiar, yo creo que sí. Es inevitable que se me introduza directamente. Moitísimas grazas, Carmen, e moitísimas grazas, Sofía, gracias a todos. Por axudarnos hoxe a coñecer un pouco máis a figura de Sofía Novoa. Bueno, pues a nosa homenaxe queda aquí neste faladoiro. Recordade que tedes xa desde hoxe o podcast disponible a través da web da Deputación de Pontevedra e tamén nas plataformas iVoox e Spotify. Hai tamén un pequeno roteiro autoguiado, se vos apetece, aí na web, que bueno, percorre algúns dos puntos da traxectoria vital de Sofía, cinguidos a provincia de Pontevedra. Foi un placer compartir esta tarde con vos e anunciarvos o que xa comentamos ao principio, que termina esta primeira colección, pero non termina o proxecto e que volvemos a vernos en xaneiro. Aínda non sabemos onde, pero estade atentos porque, e atentas porque eu creo que non tardaremos moito en anuncialo. Grazas. Gracias.